Moi boas de novo dende o Concello de Rianxo. Estamos no Ecuador das festas da Guadalupe e hoxe aquí en Rianxo celebrouse o Día de Padrón. Precisamente están escoitando e a ver moitos veciños e veciñas a banda municipal de Padrón. Radio Líder Santiago en Rianxo. Pois sí, Castelao e Rosalía cobran vida aquí en Rianxo neste día de armamento, de amizade entre o Concello de Padrón e o Concello de Rianxo. Moi boas. O que vai por aquí dentro. Sí, que non son Castelao. Que non son Castelao, pero podería ser da familia. Sí. Bueno, que tal? Disfrutando das festas. Como van as festas da Guadalupe por aquí? Van ben, de momento moi ben, estamos casi no Ecuador. Aí chegando. De momento, pois, ben, ao 90%. Bueno, pesa moito isto, a infraestructura. Pesa. E o vento tampouco axuda moito. É verdade, que temos un pouco de vento aquí en Rianxo. Sí. Bueno, vou saudar a casi Rosalía. Bueno, que tal? Como levamos as festas? Imos ben, a ver se non pasa nada hoxe, que non que fai bastante vento, estamos algo preocupados. Bueno, que tenga súas dimensións, tenga o seu aparello. Bueno, van participar nesta posta en estea dese acto protocolario que o Concello de Padrón e o Concello de Rianxo teñen aquí hoxe no Ecuador desas festas da Guadalupe. Pois nada, para adiante todo, avante tutti. Estamos cos alcaldes representando aquí o Concello de Rianxo, Concello anfitrión hoxe, Julián Bustelo, moi boas. Que tal, boas tardes. Representando o Concello de Padrón, hoxe o Día de Padrón aquí na Guadalupe, en Rianxo, Anxo Arca, moi boas de novo. Moi boas, que tal? Bueno, un día de reivindicación, de amizade e de seguir estreitando lazos. Sí, non, hoxe é o día no que máis o repetimos, pero porque é así, non? Hoxe é o día no que reivindicamos estes lazos que existen entre os dous municipios, esta tradición tan fermosa, non, de poñer encima da mesa pois este compartir dos persoeiros da cultura galega como son Rosalía e Castelao, de compartir eses lazos de amizade, de familiares que todos os rianxeiros e padroneses temos, ese pasado tamén de traballar conxuntamente en sectores nos que ainda a día de hoxe siguen sendo fundamentais para os dous municipios e ademais, tamén de ter unha boa amizade entre os gobernos que tamén leva, da medida posible, levar a cabo proxectos, políticas comuns que en última instancia acaban beneficiando a todos os veciños e veciñas, non, dun municipio e do outro. Entón, un día que festexamos, un día que recibimos contentos e ademais, como destacamos, non, únenos ademais unha amizade persoal que sempre fai todo isto máis doado e deseando que poder ir a Padrón
dentro dos meses no marco da festa da Pascua e po ano pois está repetindo aquí o día de hoxe. Dicía o alcalde de Padrón que os anos en Rianxo arrancan cando finaliza ou comeza a Guadalupe. Hoxe recibidos ben aquí en Rianxo, non? Sempre con gran hospitalidade, sempre por parte de todas as rianxeiras e todos os rianxeiros. Para os padroneses vir a Rianxo é algo obrigado, non? Vimos con moita ledicia, o facemos no noso día a día, sobre todo no verán, cando vimos a desfrutar das praias e deste fermoso pobo, e como tamén pois, os rianxeiros veñen a Padrón pois, ao noso mercado e tamén a desfrutar da hospitalidade padronesa. Nos une a cultura, nos unen grandes persoeiros do noso panorama cultural galego e, en fin, para nós sempre é unha xornada festiva, pero tamén para intercambiar precisamente pois as problemáticas que compartimos, as solucións que imos buscando, un pouco tamén de terapia entre alcaldes e entre concelleiras e concelleiros, non? Entón, creo que é unha tradición ben fermosa, nos preceden pois moitas corporacións, moitas persoas que viron que era útil ter este día de Rianxo, que este día de Padrón en Rianxo e o seu correspondente en día de Rianxo en Padrón, porque, claro, son moitos os lazos que nos unen, non? E agora nos toca a nós, unha xeración millennial, uns alcaldes, bueno, sempre nos din que somos xóvenes, cada día menos, e espero que quen nos suceda pois poida continuar con esta tradición fermosa e que Padrón e Rianxo pois poidan ter sempre unha moi boa relación de cooperación e de boa relación veciñal. No Ecuador, prácticamente, das festas da Guadalupe, como foron e como indo e todo que... Foron ben, e espero que continúen cando menos igual de ben, non? Foron, bueno, días xa moi intensos porque xa nos tocou vivir algún dos momentos máis destacados da semana, por suposto o domingo o día grande, onte mismo, non, o día dedicado ás peñas, bueno, con a participación moi importante sobre todo de moita xente nova. Bueno, temos hoxe este día de Padrón, non? Que festexamos desta maneira. Mañán temos o xantar coas nosas persoas maiores, o día que se dedica a eles. O xoves o feirón, xa que dicir do feirón, non? Entón, bueno, queda aínda unha metade, pero aínda unha metade cargada de actos, cargada de momentos tamén moi emotivos. O tempo parece que nos vai acompañar igual de ben durante toda a semana. Un xa non sabe realmente que é ben, non? Porque realmente agora cando estábamos paseando pois xa agradecía un pouco de fresco, pero bueno, cando se pon o sol pois xa se está fantástico, non? Entón, bueno, moi contentos de como está saindo todo. Espero que todo vai igual de ben e que podamos disfrutar do que resta, que é o mellor aínda, non? Constame que o pregoeiro deste ano foi ben recibido pola comunidade. Na festa da Pascua levou un alcalde o ano pasado. Non sei se de aquí pode sair o seguinte pregoeiro. Bueno, de lo discutir. Bueno, non o sei, nós estamos pensando aínda quen pode ser o vindeiro pregoeiro, temos algunha idea xa. Vale. Creo que vai a ir máis pola vía deportiva, pode ser, pero bueno, imos vendo, non? Non tócanos o alcalde a nós, eles cambian ao deportivo, bueno, hai que estudiar. Bueno, pois graciñas aos dous, que viva Rianxo, que viva Padrón e que viva a Virxe da Guadalupe aquí, vivindo en directo. Moitas gracias. Estamos co concelleiro responsable de varias áreas, entre elas as de festexos e cultura aquí do Concello de Rianxo, onde estamos a celebrar as festas da Guadalupe. Julio, alcalde, moi boas. Hola, boas tardes. Estamos prácticamente no Ecuador, na metade das festas. Aí, chegando. Mais ou menos, sí, na metade. Bueno, como está indo estas festas da Guadalupe? Bueno, unhas festas maravillosas, unhas festas totalmente tranquilas, bueno, sen incidencias, dentro do normal e do esperado que suelen ser as festas da Guadalupe aquí en Rianxo. Pero, bueno, moi ilusionados, queda aínda o mellor. Pola miña parte, creo que a min é a parte que máis me gusta, son estes días. Hoxe temos aquí aos compañeros están a piques de chegar os compañeros de Padrón e, bueno, ir sumando día a día. Agora falamos do que ven, pero que é o que podemos vivir con esa procesión na que estivemos presente, pero tamén houve outros actos. Sí, tivemos outros actos, dende o primeiro día ca festa dos 80, pasando polo sábado con un festival de baile e música tradicional. Un dos días máis grandes foi o domingo co día da procesión e bailes tradicionais, e chegamos hasta o día de onte, que era o día máis enfocado
a cativada, pero non moi cativos, é dicir, o que é o Día das Peñas é un día tremendamente largo. Bueno, cando se elaboran unhas festas hai que aunar tradición, unhas festas declaradas de interese turístico de Galicia. Non sei se dá moito marxe para innovar ou se pesa máis a tradición do que... Bueno, hai que levar as dúas cousiñas, hai que ir coa tradición que ten un peso moi importante e, bueno, e poder innovar, sempre van aparecendo cousiñas. Caso este ano que innovamos co tema sustituímos o que é a tradicional fogos de artificio por un espectáculo de drones. Ben, cuidado, eso é innovación. Bueno, temos o feirón, temos a cantar a rianxeira coas bengalas. Que queda por diante para convidar a todos os que nos ven e escoitan? Bueno, quédanos, por exemplo, ainda nos quedan hoxe, que é martes, o mércores, o xoves, quizás é un dos días máis para os rianxeiros máis importantes, como é o día do feirón, e, por suposto, o último día, que é o colofón final, co día da tradicional cantata da rianxeira e o encendido das bengalas. Decía o alcalde que esta é a semana por excelencia de Rianxo. Sí, esta é a semana por excelencia de Rianxo. Isto hai que vivilo, é dicir, todo é ou antes da Guadalupe ou despois da Guadalupe. É dicir, esta semana, a semana da Guadalupe, é unha semana que, entre comillas, se paraliza todo, bueno, menos a parte das festas e os responsables de quen limpan todo isto, que é o noso servicio de limpeza e os de obras, que sí que teñen un traballo moi duro. Hai cifras estimadas da xente que pode visitar estes días o Concello de Rianxo, porque son moitas, Son moitas. Ahora mismo, eu, por exemplo, sí que o día da procesión falábamos de que estaban aquí en Rianxo en torno a 25.000 persoas. Non o sei o que pasará, bueno, o día do feirón vai ser seguramente que algo espectacular, ca cantidad de xente e bueno, e o último día, bueno, é un pouco, xa é moi complicado calcular, pero bueno, falamos en torno a 30.000, 40.000 personas, moita xente. Para un concello que ten 11.000 escasos, sí, 11.000 habitantes. Bueno, interesante, o número de visitantes que ven a disfrutar da festa da Guadalupe, da Virxe da Guadalupe, e aquí estamos vivindo en primeira persoa, cos micrófonos de Radio Líder Santiago, coa súa área de influencia Santiago de Compostela e tamén este concello que nos ten convidado a vivilas en primeira persoa, e aquí as estamos vivindo. Hoxe tamén con este día de padrón aquí en Rianxo. Graciñas. Moitas gracias. Estamos con Ganxo Angueira, coñecido por todos, vinculado a Galicia, a Rosalía de Castro, a Real Academia Galega, en fin. Anxo, aquí no Día de Padrón en Rianxo. Pois sí, como nos últimos anos, porque eu creo que ten que fomentarse na medida do posible as relacións entre as dúas vilas, entre os dous concellos tan representativos, dos concellos que teñen como emblemas tamén figuras tan importantes da nosa cultura como Rosalía, Castelao, Dieste, Manuel Antonio, etc. Así que eu estou aquí para apoiar precisamente ese diálogo histórico que houve, esa convivencia, esa proxección de futuro das relacións entre os dous concellos. Na medida das miñas posibilidades contribuo a que esas relacións continúen. Estamos con Jenny, que pertence ás comisións que organizan pois estas festas da Guadalupe. Moi boas, Jenny. Hola, moi buenas. Esa voz... Ou non tan boas. Estamos xa no Ecuador prácticamente das festas da Guadalupe. Correcto. Que saen con moito esforzo e con moita xente implicada. Senón, isto é imposible. Non, sin a cantidad de xente que temos aquí, isto sería inviable. Ti pertences ás dúas comisións, contame. Son totalmente distintas. Por eso. Dentro da Guadalupe, ¿Sí? Pertencen ás guadalupeñas, que teñen 2 días. Perdonade, Poñeremos subtítulos ou algo. Por favor. Teñen os viernes, que é o chupitazo, Sí. E teñen o propio día, que foi onte, o Día das Peñas. Perfecto. Como está indo todo ben? Con tranquilidade, que é do que se trata, pero con moita festa. Con moita festa, ademais temos un tempazo fenomenal, que igual uns pouquiños grados menos tampouco pasaba nada. Pero moi ben. Que queda por diante? Que lle decimos aos nosos seguidores que veñan a qué? Que veñan a disfrutar con todos días, nos. 5, a ver, que Correcto. hai por aí? Termina o venres. Sí. Entón estamos a miércoles. No, estamos a martes. Quedan aí poucos días menos. Correcto. Sí, quedan menos. Vale. Pois hoxe temos as fantásticas orquestas, temos a Solara e temos a Banda Gaudí. E mañán, e pasado, jueves e o feirón, Sí. donde ven xente de todos lados a gozar con nós.
sábados e o viernes son as bengalas. Hai que cantar a rianxeira, hai que despedir a festa da Guadalupe. É unha das festas importantes para os rianxeiros e rianxeiras. A semana máis importante Nos levámosla na sangre. Sí. Levámosla na sangre. De feito, collemos vacacións para vivir a Guadalupe. Hai que vivir. A semaniña inteira. Toda. Estamos con Bernal, que é un dos membros da Asociación Rock in Rian, que fan diferentes actividades durante todo o ano e tamén nas festas da Guadalupe. Tamén. Un día, 2 días, 3 días. Na Guadalupe facemos aí un par de días. O primeiro día organizamos, axudamos a Asociación de Moreniña a organizar o chupitazo que abre as festas. Sí. E despois o lunes de Peñas, obviamente xa outro. A xente conócenos moitas veces por Coju, Comisión de Guadalupeñas. Tamén organizamos aí un pouco os xogos da mañán, a romería na Martela e un pouco as actividades que se fan durante o día das Peñas. Fomos vendo como pasaron por ese campo da Martela xente. Ao final, Quique Varela, DJs, actuacións, os cuncas que os vimos en directo. Vaya festa, Sí, hai que... É a Guadalupe, é a semana grande, hai que ir con todo. Me dicían por aquí que esta semana aquí non traballa ninguén. No, Esto está reservado para a festa. Falaba hoxe con un par de colegas que en Rianxo é increíble. Non sabemos se pasa noutros lados, pero en Rianxo parece que se para o mundo durante unha semana. Non pasa, xa cho digo que non pasa. Non sei, pero aquí Guadalupe é religión, é tradición, é obrigatoria, a xente colle vacacións e pide días e ves aquí o campo cheo hasta nas sesións vermús, e iso é unha maravilla. A verdade que sí, Rock in Rian, festival recentemente, agora participando na Guadalupe e diferentes actos que facedes ao longo do ano, os que se poden. Sí, hai que intentar facer o máximo posible. Este ano tamén demos unha reviravolta, queremos facer unhas cantas cousas novas, porque a vida no rural é a que é, no inverno, os invernos galegos son longos, entón hai que revitalizar e dinamizar as vilas desde dentro e que mellor que nós. Pois a verdade, a xuventude, a xente con que lle pon moito empeño. Parabéns polo traballo, vale, Bernal? Moitas gracias. Graciña, gracias.